1:29 en directo nos estudios de Onda Cero. Está xa connosco o portavoz municipal do Partido Popular, don Borja Verea. Moi bons días. Bo día. Conte coincidíamos ali na Praza de Quintana, un sol de xusticia, un calor tremendo, pero ao final sufrimos a tope, subimos, pero eu preguntaba ali a xente, pero que necesidade hai de sufrir tanto, Dios mío? E con ese segundo gol que meteron aí a falta de Quedamos todos helados. de 4 minutos que parecía xa que viña catombe total, non? Pero moi Facía ben, ao casi- final boa nova. Casi 40 grados, e a mí me entrou un frío. Aire acondicionado instantáneo foi aquel. Sí, ademais ali en Badalona tiñan a parada esa de refresco que fan agora entre Sí, tempo ahora e tempo a novedade. tamén viña ben ali na Quintana esa paradiña, para coller a sombra e refrescarse un pouco. O que pasa é que había xente na Praza de Quintana que a pausa de hidratación a levou ao límite. Sí, sí. Me facía falta, verdade. Bueno, pois xa estamos en Segunda Federación. Agora hai que, bueno, facer todo o posible para o ano que ven repetir a festa, Por suposto, este ano en Terceira Federación é unha categoría que nin moito menos é a que ten que estar o Compos, non? Incluso Segunda Federación, o objetivo ten que ser Primeira Federación e dai para arriba. Por lo tanto, bueno, pues confiar agora en que se fagan ben as cousas, un bo proxecto deportivo e bueno, que a afición imos a seguir aí sempre animando, sempre empurrando e con ganas de ver o Compos cada vez máis arriba. Pois dende logo que sí. Señor Verea, varios asuntos da actualidade. Acabamos de falar cambiamos totalmente de asunto, con José Manuel López, dende a plataforma Santa Marta Segura. Está convocada unha nova manifestación, nova concentración, mellor dito, na Plaza Pascual Veiga en Santa Marta para o vindeiro xoves ás 8 da tarde. Se reclama que erradiquen eses puntos de trapicho e, bueno, lembranza tamén desa nova persoa que desgraciadamente faleceu o pasado venres no entorno destes lugares de trapichos de drogas, pero bueno, de todos os sitios todavía seguimos pendentes do resultado da autopsia. Pero bueno, como ve vostede esta situación? Pois hai unha realidade que é moi difícil de ocultar, por moito que intente o goberno local. Hai unha auténtica deixade de funcións por parte de BNG de Compostela Berta, unha deixación de funcións, por qué? En primer lugar, porque negan un problema. E cando un responsable público nega un problema, pois xa está dicindo claramente que non vai a poñer solución sobre a mesa. E no tema da seguridade, pois o único que repite constantemente a alcaldesa e os seus concelleiros é que os que denunciamos o incremento da inseguridade en Santiago somos alarmistas. E con esa palabra, pois arranxan todo o problema. Eso, pois, o que deixa claro é que viven nun mundo paralelo, nun mundo irreal, porque calquera cidadán de Santiago sabe que a inseguridade na cidade está indo a máis. Isto é un problema que se non se corta, atalla con contundencia, con medidas de prevención, pois vai a seguir por este mal camiño. E dai o cansanzo dos veciños. Bueno, en todo caso, será o vindeiro xoves en Santa Marta esta concentración. Isto dende o punto de vista dos veciños de Santa Marta, pero bueno, tamén falamos con os veciños de Raigame do Ensanche. Tamén, se requiren, verdade, a erradicación deses pisos onde se producen esta venta de droga, estes trapichos de droga. Leíamos tamén con declaracións de Xosé Manuel Durán, presidente da Asociación de Veciños Raigame do Ensanche, esta fin de semana, que decía, claro, que moitos veciños veñen a min, non, a expoñer, porque é lógico tamén, claro, porque definirse ou poñer o foco nunha comunidade de veciños ou poñer o foco nos veciños, pois entendo tamén que os veciños sexan moi prudentes, e claro, van directamente á Asociación de Veciños, a Raigame, claro. Eu o que lle digo aos veciños, e digo con toda sen ningún titubeo e con toda claridade, é o que poden esperar dun goberno do Partido Popular, dun goberno liderado por min, o fronte da cidade nesta materia. E o primeiro é que a seguridade vai a ser unha prioridade. Vai a ser unha prioridade no relato político e vai a ser unha prioridade a hora de adoptar medidas e de adoptar solucións. Vai haber máis presenza policial, a policía local vai facer traballo preventivo, vai estar na rúa, vai a trasladar esa imaxe
esa sensación de tranquilidade que dá a policía cando está na rúa. Como xa dixen en moitas ocasións, a interlocución con a Asociación de Veciños vai a ser directa, diaria e constante, para trasladar tamén esa seguridade, esa sensación tamén moi importante de que o alcalde e os concelleiros que gobernan a cidade están encima desta situación, e medidas tamén complementarias, moi importantes, que fixeron outras cidades e que funcionan. As cámaras de videovixiancia, claro que non podes ter unha cámara en todos os puntos da cidade, pero sí en puntos estratégicos que van a previr eses delitos e, sobre todo, a cazar aos delincuentes cando cometen. Mellor iluminación, claro que sí, que a iluminación é importante en moitos puntos da cidade, sobre todo pensando, hai que dicilo tamén claramente, nas mulleres que cando ven as rúas oscuras, pois incrementa esa sensación de inseguridade. E, por tanto, unha batería de medidas que comezan pola primeira, Ramón, como dicía ao comezo, tomarse en serio este problema. Tomarse moi en serio este problema e telo como unha prioridade. E, a partir de aí, como digo, desplegar medidas orzamentarias, administrativas, de seguridade e de vixiancia. Bueno, isto en canto á seguridade, outro das imaxes da xornada é que, bueno, pois lonxe de limpar ou desaparecer as pintadas na nosa ben querida igrexa de Santa Susana, ali na Alameda, pois estamos vendo como que van a máis as pintadas en Santa Susana, porque ademais das que xa estaba, pois estamos localizando novas pintadas na igrexa de Santa Susana. Como ve vostede, pois este problema das pintadas, por certo, que tamén moita cartelería que se está vendo sobre todo estes días, e tamén na zona de Vite, na avenida de Castelao, nas paradas de bus, moitas delas están pois anunciando cacharelas, están con pintadas nas propias paradas de bus, pintadas no patrimonio, que son, neste caso, a igrexa de Santa Susana, ou cartelería que está posta de novo, por exemplo, para terlo claro, no edificio de Almacenes Olmedo. Non sei como ve, son asuntos diferentes, unha cousa é patrimonio, quizá, despois as pintadas nas paradas de bus, en fin. Dúas cuestións, non? A primeira, en Santa Susana, bueno, pois as pintadas en patrimonio, que se non é a 20 ou 30 vez que insistimos que aí, e recollo ademais o que dicíamos na pregunta anterior, por que non hai unhas cámaras de videovixiancia nunha zona estratégica na que día sí, semana sí e mes tamén, pois adícanse a pintar, como digo, unha igrexa que é patrimonio de todos os santiagueses? Aí claro que funciona a cámara, poderás escapar que está moi ben tapado, pero unha vez que tes eso perfectamente controlado, e unha vez que caces a e lle metas unha boa sanción, eso automáticamente vai a facer un efecto contrario ao efecto chamada, vai a bloquear e a impedir que aquelo pois, se convirta nunha selva de pintadas, non? Que é unha auténtica falta completa de educación. E a segunda pregunta, Ramón, a cartelería por toda a cidade, non? Aquí tampouco se lle escapa a ninguén que o 90% de todas as pintadas, carteles, anuncios por callada varia que se ve nas paredes da nosa cidade, pois ten nome e apelidos. E son todos os colectivos, asociacións xuvenís e demais grupos e grupúsculos do BNG. Toda esa contorna do BNG, todas esas manifestacións, todas esas críticas, todas esas esas ansias por, como digo, por callar a cidade, pois vente todos esos colectivos que están con nomes e apelidos, que firman ademais ou asinan o cartel, non se esconden. Porque podes dicir, bueno, pois son a é que pon, como digo, nome e apelidos. Sí, perdón que lle interrumpa, porque moitas veces sempre se di, claro, que é difícil identificar pois, os autores da colocación de cartelería en zonas non acaídas, pero neste caso ven ali o nome da... Exactamente, nome e apelidos. Nos preguntamos en máis dunha ocasión se a alcaldesa está sancionando os seus compinches, compinches políticos, digo con todo, porque son asociacións vencelladas ao BNG, e, por tanto, queremos saber. É que, Ramón, como ben dís, nome e apelidos, non se tapan.
que o que sobreentendemos, o que entendemos? Que parece que aquí, bueno, pois como goberno BNG, pois teñen barra libre para poder ter a cidade como a teñen, non? Porque senón non se entende que estes colectivos, volvo a insistir, con nome e apelidos, poñan os carteles, toda a cartelería pola cidade, e non sexan sancionados, non? Alguén terá que dar algunha explicación. Por certo, señor Berea, que tamén vamos a un barrio tan importante na cidade como é o barrio de Vite, especialmente obras na rúa García Lorca. Falamos non fai moito cos veciños da rúa García Lorca, están entre disgustados e tamén cun crecente malestar debido a que coñecían nos últimos días que as obras se van a intentar, é o que din os veciños porque non teñen nada claro que sexa así, que se reanuden as obras na rúa García Lorca en setembro, é dicir, cando pase todo o verán, porque a empresa que está cometendo as obras ten obras noutros puntos e non teñen persoal suficiente, nos decían os veciños. Así todo, a obra está prevista que se remate para o 22 de abril do ano que ven. Así todo, insisto, os veciños están nun crecente malestar porque a rúa está totalmente levantada. Bueno, en fin, o de botar a culpa aos demais, aquí sí que teñen un máster, non? O goberno local. Se non é a jefa de protocolo, é o interventor ou é o funcionario de turno que non paga as facturas, e agora é a empresa. Despois dun ano de ter aquelo como está, pois agora a culpa resulta que é da empresa e non da incapacidade, a falta de xestión, a falta de pericia, de coñecemento, de ganas, de desidia absoluta duns concelleiros e dunha alcaldesa que están, pois despois de 3 anos completamente desbordados, non? Unha cidade que se lles quedou moi grande e que, pois demostran día sí e día tamén que non teñen nin capacidade técnica, nin capacidade política e xa case que nin capacidade empática con esta cidade, porque botarlle sempre a culpa aos demais e non ter nunca a humildade de recoñecer un erro propio con todo o que está caendo nesta cidade, en todas as áreas, en todos os departamentos, pois retrata e resume moi ben, tristemente, como digo, a un goberno completamente superado. Isto, nos queda un minutiño, señor Berea, pero isto en canto as obras en García Lorca, e agardemos a ver se rematan, porque tamén é unha petición que teñen os veciños de Ponte Pedriña, as obras en Amorruibal, que se estenden no tempo, e a ver se desta vai, se fala de finais de xuño, principios de xullo. E ademais cun enfado tremendo de todos os comercios que, pois xa están calificando as obras como o enterro definitivo de toda esa zona comercial. Eu tive a oportunidade de falar con todos os comerciantes da zona, da contorna, da rúa, e xa lle digo, Ramón, que o 99,9% tamén cun cabreo monumental, cunhas obras feitas de espaldas completamente á veciñanza. Bueno, pues estaremos pendentes tamén das obras en Amorruibal, como tamén en Pontepedriña. Se falou no seu momento do retranqueo do muro da Rúa Vedra, que é curioso porque todavía hai ali unhas sinais que dicen peligro de derrumbe. Peligro de derrumbe. En fin, se hai peligro de derrumbe, se supón que se tendría que mellorar a situación da Rúa Vedra, ou ao menos deste muro, pero bueno. Outra situación de sentido común, ou neste caso de falta de sentido común, non? Porque poñer a sinal e desentenderse completamente ano sí e ano tamén, pois volve a demostrar esa tremenda irresponsabilidade. Don Borja Berea, portavoz municipal do Partido Popular. Como sempre, moitísimas gracias por estar connosco aquí na radio, en Onda Cero, analizando a actualidade de Santiago. Se nos vemos antes, que pase vostede unha feliz noite de San Xoán e meigas fora. O mesmo para todos os ointes de Onda Cero, que disfruten. Muchísimas gracias. Bueno, hoy por falta de tiempo no va a poder ser, pero mañana escucharemos los sonidos más significativos de esa ruta xacobea do Mar de Arousa e Ulla, que este fin de semana nos trasladaba desde Ribeira hasta Padrón Pontes de Sures y se cumplió con la tradición. 40 años, lo escucharemos mañana.